O Partido Socialista e o BNG queren seguir traballando no modelo de deputación que se iniciou hai 4 anos. Estas sinaturas son a demostración. Os socialistas e os nacionalistas chegaron esta mañá a un acordo para un goberno en coalición. Tanto David Regades como César Mosquera aseguraron que este pacto simboliza un novo ciclo á fronte da administración provincial que froito dos últimos 4 anos de boa xestión conxunta. Un cambio de 180 grados onde transformamos unha diputación que atopamos no século XIX a unha diputación moderna do século XXI, unha diputación moderna, unha diputación transparente, unha diputación participativa, onde fomos quenes de erradicar dunha vez por todas os fondos de libre disposición que tiñan os anteriores presidentes e a facer unha política basada na cidadanía, basada nas veciñas e nos veciños e, sobre todo, nesa participación. As 3 liñas principais deste acordo son a eliminación da libre disposición, a concorrencia competitiva das axudas e subvencións e a autonomía e a corresponsabilidade dos concellos. A parte, digamos, de autonomía dos concellos, ou das asociacións incluso, pois fomentámola moitísimo, pero ten unha segunda pata que é corresponsabilidade. E a corresponsabilidade, pois non a fomentamos tanto. Entón, temos un problema de execución do orzamento moi serio, porque concédese por unha obra un concello, por exemplo, e resulta que a obra axudica un ano despois, ou unha vez despois, claro, despois a Diputación ten moitos cartos sin transferir ao concello porque ainda está a obra sin facer, co cual temos a execución do orzamento baixa moitísimo. Claro, pero ese é un problema que vamos a intentar afrontar, digamos que é unha das novedades. En canto á distribución das diferentes áreas, os socialistas faránse cargo da cooperación cos concellos, da cultura, da cohesión social e xuventude, da igualdade, dos deportes, das infraestructuras, do turismo, do emprego e promoción económica, do réxime interior e facenda e da transición ecolóxica e medio ambiente. Destes xeito, os nacionalistas seguirán mantendo a xestión do Museo de Pontevedra, dos residuos, da mobilidade alternativa e espazos públicos, da cooperación transfronteriza, do patrimonio histórico e etnográfico e da normalización lingüística. En canto ao reparto dos deputados e as dedicacións, o único claro é que Carmela Silva seguirá sendo a presidenta da Deputación e César Mosquera o vicepresidente. 16 hai 6 que repiten, entón hai que axustar os perfiles, pero, bueno, en xeral, como criterio, como vedes, nas áreas en que houve un traballo máis son, bueno, de diputados que están, porque outros igual non saliron elexidos agora, máis, bueno, pois, como solvencia, pois, procurouse mantelo, manter ese traballo, bueno, o grupo, despois os diputados ou diputadas que estuveron facendo. Os socialistas e os nacionalistas están convencidos de que este acordo é a antesala do pacto que haberá na Xunta de Galicia o vindeiro ano. Nel está reflectido, ademais, a súa intención de transferir o Centro do Príncipe Felipe, o Campamento da Lanzada, a Escola de Cantería, Mouriscade, o Areeiro e a Escola de Enfermería á Administración Autonómica, algo que será, sen dúbida, un dos obxectivos principais deste novo goberno da Deputación de Pontevedra.